Esta tarde estivemos co polaco reflexionando sobre a súa situación persoal e a do obra. Este é a man de Adam Baczynski, hai dúas semanas rompeu os tendóns ao tentar salvar un balón. Mejor, cada día mejor. Y bueno, no duele esto. Podemos fuera próxima semana. Baczynski quixou viaxar co equipo a Madrid, onde viu a derrota ante Estudiantes, que situa os santiagueses na zona de descenso. People talking that luck is not important, but sometimes a little bit of luck could be on our side. Agora hai que botar contas. We need to count that Estudiantes gonna lose at least one, but yeah, that's our goal, to win every next game, and at the end we're gonna see if it gives us the right to stay in the league. Tras la lesión houve quen deu por rematada a temporada do polaco, pero él non se rende. Yo quiero jugar todos los partidos, pero no puedo. Y sí, quiero mucho, quiero volver a la pista en SAR. Polo visto, cunha súa man, chégalle. Unha das lendas do club Tonecho pasou a erguer os ánimos do mancado Baczynski e tamén de Pepe Pozas. Tamén houve apertas para Moncho Fernández. Todo axuda nestes intres. Xogadores e corpo técnico están comprometidos para sacar adiante esta situación. Working hard and we got to listen to our coaches and prepare well the game plan that they give us, and I think if we do that and maybe a little luck and not lose as many close games, I think we can get a couple at the end and turn it back around and get out of it. Para Caloiaro, este último factor debe mudar nas próximas citas. Really, you just can't think about it too much. You got to just keep playing hard, and I think our luck will change. I think we'll be able to turn it around, especially for these last six games. Moncho Fernández ten absoluta confianza nos seus xogadores. O sábado chega o Murcia. O multiuso do SAR presentará un choque absoluto para arroupar a un equipo que xa non depende de si mesmo, pero que está convencido das súas posibilidades. No es un equipo roto, no es un equipo sin compromiso, no es un... y esto es lo que nos hace ser optimistas pese a la situación tan delicada en la que estamos, claro. Moncho Fernández ve o equipo enteiro a pesar do sucedido na pista dos Estudiantes. Cree injusto que se focalice a derrota na bandeja fallida de Pepe Pozas. Pepe ha jugado como un señor mayor, ha jugado increíble el partido, increíble, la dirección que ha hecho es fantástica. Moitas veces estar unha pizquiña, non, de boa sorte, non. Pois sí que é necesaria, claro que é necesaria. É unha película moi boa que se chama Match Point, que a que explica mellor este, como todo xa sentido, xa non me explico eu. O perder en Madrid, o Obradoiro deixou de depender de si mesmo. Depender de uno mismo o no a estas alturas, bueno, hai que ser capaces de ganar todos os partidos, lo cual se antoja difícil para unos e para outros, non? Creo que non hai que hacer máis valoraciones que la... que como hemos hecho sempre, que la inmediatez absoluta, e la inmediatez absoluta es Murcia, entonces, bueno, vamos a intentar ganar a Murcia. O Cheo Nosar está asegurado. Só tivo algún problema no talón de Aquiles o ruso Kolesnikov. Tamén conta co apoio dunha afección que encherá o multiusos ante o Murcia, que mesmo estará horas antes do partido fora do pabillón para recibir os xogadores. Sempre só digo aos chicos, isto non é un equipo normal, isto non é un club normal. E para a xente é moi importante, e o equipo é máis que un sentimento, é algo importante. É algo importante, é máis que un equipo de básquet. E a xente o demostra así. Partido de enorme trascendencia, así que o multiusos do SAR volverá a ser unha auténtica caldeira para tentar levar os seus polo aire. Hai previsto unha quedada das peñas para recibir os xogadores. A afección do Obradoiro movilízase e enfronte agarda un rival que quere gañar para meterse en postos de playoff. Temos que estar preparados, sabemos que se juegan ellos, ¿no? Y sabemos que van a, desde el arranque van a jugar duro, con ese instinto asesino, ¿no? Y nada, como te dije, tenemos que estar preparados al 100%, para eso nos preparamos durante la semana. Y bueno, el sábado va a ser un partido, va a ser una final para nosotros. Murcia, que busca o playoff. Un dos líderes deste equipo, o galego José Ángel Antelo, que na primeira volta anotou 31 puntos, nada menos. O Nollés ve o partido do SAR como a unha final para os dous.
Nos vimos aquí a Santiago, sabiendo que Obradoiro xogase gran parte do descenso mañán, pero non xogámonos gran parte do playoff mañán, onde perder será moi, moi difícil para nós, moi difícil para eles salvar a categoría. A partir de aí será un partido con ambiente moi en contra. O SAR sei que está todo cheo, os meus amigos pídenme entradas, conseguir algunhas.